Máquina automática de costura de latas aplicable a latas de lata, latas de aluminio, latas de plástico e latas de papel composto. Complétanse un total de 4 rolos de costura ao mesmo tempo para garantir un alto rendemento de selado. A máquina de latas flip é conveniente para que a liña da máquina volque as latas cara arriba ou abaixo. Velocidade da máquina de selado de latas de 30 a 50 latas por minuto, alta eficiencia de produción. O equipo da máquina é máis estable, máis intelixente e o equipo de envasado ideal para aperitivos.